Descontos de ata 20% en establecementos comerciais, hotéis ou casas rurais e dun 30% en saúde e coidados como ópticas ou en aulas de maiores. Son algunhas das vantaxes que presenta o carné máis 65 da Xunta. Un dos establecementos adheridos é a Atlántida no Grove. Precisamente no xardín deste complexo turístico tivo lugar a posta de longo desta prestación que xa se pode empregar en preto dun milleiro de establecementos en toda Galicia. Este carné que entregamos efectivamente, se lle manda a todo o mundo e despois cada un ten que decidir se o quere usar ou non, creo que é unha boa oportunidade. E, ao mesmo tempo, e este acto tamén vale para eso, que moitos establecementos que hai en Galicia, pois que saiban que exista esta oportunidade e que teñen ali un montón de persoas as que poden intentar atraer, pois como se fixo a actividade comercial toda a vida, ofrecendo descontos e ofrecendo oportunidades e ofrecendo ventaxas. A partir de agora, todos os establecementos do carné máis 65 lucirán este distintivo no seu escaparate para que os maiores poidan aproveitar neles eses descontos. Unha boa oportunidade, indicou o presidente, pro sector turístico, cun pulo a desestacionalización grazas aos maiores de 65 anos máis activos. Desde logo que os empresarios do sector turístico están moi ilusionados con esta nova proposta por parte da Xunta de Galicia. Esperamos a todos aqueles clientes que moitos deles xa veñen os nosos establecementos, pero que desde logo que agora teñen un aliciente moitísimo máis grande a hora de vir a estos establecementos, porque os descontos vayan a ser considerables tanto nas casas de turismo rural como os hotéis, os hostais. A presentación deste servizo acudiron xubilados interesados nas súas vantaxes, poñen en valor os descontos dos que gozan. Eu descubrín que, por exemplo, fun a facer unhas gafas e se me houbera parado na página web, houbera tendo un descuento nunhas gafas que no meu caso non son moi baratas, porque teño moita graduación, por exemplo. Este carné 100% gratuito chega directamente á casa ao facer 65 anos.